Durante este debate asistimos a dúas maneiras diferentes de sentir e de pensar o noso país. Frente a un goberno esgotado e sen ideas, que nos deixa unha Galiza máis pequena, nos mostramos que temos confianza en Galiza porque pensamos este país en grande. Si queremos resultados diferentes, temos que facer algo diferente. Por iso, dígolle a todas esas persoas que queren unha Galiza mellor, que non importa o que votaran noutras ocasións. Hai moitas maneiras de sentirse galego, de sentirse galega, e todas son necesarias pro cambio. Humildemente, pidolle esa oportunidade de ser a súa presidenta para que fagamos historia cun novo proxecto que mire o futuro desde a confianza en todo o que somos como povo. E para que dentro duns anos, mesmos que non votaron por min, Sintan orgullo da Galiza que estamos construindo. Moitas grazas e boa noite.